Condicionada de datas pola celebración do encontro de embarcacións tradicionais en Ribeira, a cuarta Copa Morling dilatou este ano no tempo entre os meses de xuño e setembro, con 5 regatas no calendario e primeira cita en Portonovo, na regata do Sepelo. Coa organización sempre a caída dos amigos da Adorna de Portonovo, fíxose un triángulo clásico a 2 voltas pola ría de Pontevedra, deixando claro que, a diferenza do sucedido en 2024, a Pereca de Dorado e Chica non quería pinchar nunha regata do Sepelo que volveu ser rápida, con vento fresco e racheado. A Barlovento chegou xa destacada a Dorna Pereca logo dunha saída un tanto embarullada. Dorado colleu a cinguida boa camiño da primeira baliza e por detrás botáronse a seguila a Nécora e a Selosa. Os perecos pasan a boia en cabeza e xa non arrían a vantaxe até a liña de meta. Podio completo para as Dornas da illa, con Nécora e Selosa segunda e terceira, cuarta a Lilaina, quinta Jalerna e sexta a Xaimiña dos Lajareu por Barlovento de Ribeira, que foron unha Dorna revelación na tempada. Hicimos todo lo mejor que pudimos las regatas, también le hice mejoras a la Dorna, nos dejaron una vela que trabajó mucho mejor que la que tenía yo de 20 años y que ciñe bien y tal, y contento. Un placer, como sempre. Esta creo que será a terceira edición. Comezamos indo, na Moura, e o ano pasado xa comezamos ca Xaimiña e, mellorando todo o que se pode, claro. Regatas máis e menos exigentes para un placer en todos os podos. Listas para o segundo asalto na casa propia no mar de Seu da Arousa no Triángulo do Cantiño, a illa recibiu os barcos da Morling cunha magnífica tarde no climatolóxico e no deportivo. 28 barcos na liña de saída e o vento a xogar aos trompos. Saída compacta coa Pereca na parte alta da liña de largada e quitando unha vantaxe a Barlovento que deu en decisiva malias roladas do norte no canal da Ría. Pasa primeiro na marca a Pereca, detrás Xarandeira e Abuelo Tucho, que se estreaba nesta Morling e que non tivo unha tarde coa sorte de cara. A Dorna de Álvaro Vidal e Alejandro Agra viuse prexudicada pola presenza dun iate alleo a regata xusto cando os cambadeses afrontaban a virada no segundo top do triángulo, na luz do canal. Abuelo Tucho mirouse forzada a virar e recuperar o rumbo de paso coa boia a estribor, perdendo un valioso tempo. A Pereca seguiu liderando no largo en popa. A pericia de Dorado e Chica en todo o seu esplendor nas manobras co patrón ás carreiras pola cuberta para cambiar escota temón á banda e sen que a Dorna deixe de ir avante. Por detrás da Pereca foronse movendo o resto das Dornas coa axuda da rolada do vento ao nortón no canal e chegada cunha enorme remonta da fuxe de Manuel e Brais Parada, que se coaba a segunda, seguida da Nécora e Selosa, e co Abuelo Tucho, quinta, malia os problemas na primeira volta. A Pereca lideraba a xeral, pero a cousa non lle xía ser tan cómoda a seguir. Este ano foi bastante reñida, foi unha competición moi reñida, tivemos a Nécora como máximo rival, e a verdade que nos apretou hasta a última. Darlles a Noraboa tamén, que fixeron moi bo campeonato, así como a todas as Dornas que participaron. En Cambados, na oitava regata do Salnés desatouse unha dura competencia. Fechadísima batalla entre as Dornas da cabeza da clasificación xeral provisional. Esta volta foi a Nécora a que se impuxo na liña de meta coa Jalerna no segundo lugar e desprazando ambas a Pereca, a gran dominadora da Copa Morling que non puido pasar da terceira posición. A navegación polos lombos do Serrido, como area baixa e coa boia de Barlovento arrimada á toxa pequena, era nova nesta regata cambadesa e fixo dubidar a moitos patróns sobre como e cando trazar as bordadas da bolina.
O resultado apertou a clasificación xeral a falta de 2 regatas, en Combarro e no Grove, onde xa ningunha das favoritas podía permitirse fallos para seguir tendo opcións ao título de mellor dorna do ano. Dun ano no que a xarandeira de Santi Mougán levou a bordo o tripulante máis novo da Copa Morling, o seu fillo Mateo, un avezado mariñeiro de tan só 14 anos. Moi encantado, claro, a nova generación que veña, que ya temos un pouco de falta de relevo generacional, que la verdad que a media está un pouco alta, entonces nada, incentivando aí nela, desde pequeniño xa vou comigo, xa, bueno, na hora, empezou tal, xa non foi nada a primeira vez que veo así a Copa Morling na regata. Porque eu xa con 3 anos estaba mojando na dorna, entonces, pues a mí sempre me gustou a vela, é un deporte que está moi bonito, sobre todo as dornas. Cal é o consello máis importante que che dá papá? Pois sempre que perdendo se aprende. As 2 últimas regatas da Morling estiveron moi condicionadas pola meteoroloxía. En pleno final de agosto, co verán marchando antes de tempo, a chuvia do oeste e o vento duro foron os protagonistas da regata de Riboa, onde a vitoria final sería para a Nécora de Braulio García por diante da Pereca e deixando aberta a clasificación xeral nos seus primeiros postos nunha última cita, na segunda semana de setembro no Grove, coa iniciativa privada sumándose por primeira vez á Copa no patrocinio dunha regata. É unha cousa que sempre gostoume moito o mar, como home de mar, que sempre fui, que nací ao lado do mar. Meu pai tamén practicaba deportes marítimos, as dornas é unha cousa que gostame moito. Pois nada, por isto. A dorna engancha, non? Engancha, a dorna engancha moito. E os mariñeiros enganchan moito máis. Os amigos da Dorna Meca do Grove, co camping Miami Praia, organizaron a derradeira cita da Morling na Abra da Barrosa, con saída fronte á praia do Espiño en San Vicente, en unhas condicións de mar aberto diferentes na competición. As 20 embarcacións que tomaron a saída demostraron algo que, por xa sabido, non deixa de ser igualmente salientable: a extraordinaria capacidade mariñeira duns barcos cunha fasquía e cun navegar únicos. Barcos históricamente vitais no sustento de dúcias e dúcias de familias mariñeiras na costa galega. Eses barcos do noso patrimonio náutico común, do noso acervo, hoxe regatean por prazer e compromiso coa cultura de seu, por diversión deportiva, e teñen na Copa Morling o acubillo de museo flotante, vivo e esplendoroso. A Pereca, Jalerne e Nécora saíron ao mar da lanzada xogándose o campeonato nunha cativa diferenza de puntos e calquera erro podía dar ao traste coas súas posibilidades. A Jalerna quedou descartada despois do primeiro paso por Barlovento, aonde chegou primeira a xarandeira. Foi no rumbo á luz debaixo da Pedra Seca, cando os patróns tiñen que escoller as revoltas na bolina e cando Nécora e Pereca quedaron xa soas na disputa da regata e do campeonato. A Pereca a marcar a Dorna de Braulio García e Adelino Santamaría. Foron a par costado con costado, unha chea de tempo, pero na segunda volta, no paso por Sotavento, nin o mar de fondo, nin o vento a subir do sueste puideron co poderoso navegar e a compenetración dos perecos, campións da cuarta Copa Morning. Son as condicións que a nós se nos dan moi ben. Cando a cousa se pon difícil, nós saúde cando nós máis demostramos a experiencia que temos. Tanto a de Combarro como este foron 2 regatas bastante duras, unha con chuvia e ventos de 14 nudos, estas con mar de fondo tamén, e non estamos contentos e moi satisfeitos. Chegamos bastante igualados, pero no último momento sempre damos o último sprint e somos capaces de ganala, non? Esta xa é a 4ª edición, 4 campeonatos, máis non podemos pedir.